ten ningún pedo, este cheiro dunha bubilla. A bubilla non, bubela, que pouco galego é. Ah, vale. E por se non sabías, a bubela é un páxaro que inverna en África e chega hasta Galicia sobre mar. Ten unha cresta e un pico moi longo que lle permite a caza de insectos e ten unha plumaxe de cores chamativas. Ai, Dios mío, ahora teño que ir pasear a cadela, que levo desde o domingo pasado sin ir de paseo. Ostras, outra vez estou falando? Estamos falando de que outro día vimos unha nutria. Mira, aí hai unha. Acabas de dicir nutria? Sí. Non é nutria, é unha lontra. Ah, xe dicía eu que algo non andaba ben. A lontra mide entre 50 e 130 centímetros e pesa entre 5 e 12 kilos. Os machos son entre un 20 e un 25% maiores que as femias. Teñen a nariz negra, unhas patas cortas e unhas garras moi fortes. E con isto Rematamos o programa. ¡Decímoscho nós!